O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Pois novo luns que toca abrir as portas, neste caso da nosa biblioteca particular, da nosa biblioteca en Radio Eume, toca abrir este recuncho dos libros e, como sempre, coa mellor das compañas. Anabel Alonso, moi boas. Hola, boas. Pois afrontamos os últimos días de xuño, tan só nos quedan 2, arrinca tamén ese mes de xullo, pero iso sí, na biblioteca non descansades e temos moitos títulos dos que falar, moitas novidades, non, para estes días. Pois sí, empezamos todo, como todos os programas, as novidades que temos para o público máis pequeno, e nesta ocasión traigo vos dúas novelillas, bueno, unha novela e un álbum. A novela é Mariña e o balón, de Pere Tobaruela, que conta a historia dunha rapaza que está enamorada do fútbol. Tamén da poesía, digamos, que ten así como esa doble faceta. Que non son incompatibles. Que non son incompatibles, escribe poemas e tal, e tamén lle encanta o fútbol, pero como que non acaba de decidirse a participar de forma activa no fútbol, porque pensa un pouco que ao millor non vai a ser ben vida ou que é unha cuestión máis ben masculina, non? Sí. Bueno, o autor Pere Tobaruela supoño que conoce ben esta faceta porque é deportista e tamén agora mesmo entrenador de equipos femininos de fútbol, non? Entón supoño que conoce esas historias de primeira man. Temos moitos máis libros del na biblioteca e é un autor prolífico na literatura infantil e juvenil. E tamén agora mesmo xa acaba de ser escollido correspondente da Real Academia da Lingua Galega. O sea que, bueno, todo un autor moi interesante, además, porque inicialmente escribía en catalán e despois se veu a vivir a Galicia e empezou a escribir en galego, además de escribir en castelán tamén. O sea que deixo-vos aí esa recomendación. Para romper estereotipos, como sempre, que lamentablemente siguen aí, non? Siguen aí, de cousas de nenos e cousas de nenas. Pois sí. Pois a segunda recomendación desta semana en castelán que nos traes, porque claro, feito real, parece ser. La señora de los libros, este álbum da editorial Juventud, que me parece moi fermoso e que además conta unha historia estupenda. Conta a historia de unhas bibliotecarias que no século XX, a principios do século XX, se dedicaban a ir por Kentucky a cabalo con unha chea de libros e recorrían todas as vilas a modo de biblioteca móvil e portátil, non? Entonces pasaban, bueno, iban cada 2 semanas cargadas, independentemente de que fixera bo tempo, mal tempo, e para achegarlle os libros ás persoas, non? E a veces que me parece que temos como este mundo que ten que ver así co oeste americano, non? E esa cousa como moi enfocado sempre cara aos homes e parece que as mulleres solamente podían estar, o que vimos a través das películas, non? Na cociña, no salón ou na cociña, e sin embargo estas mulleres cruzaban a cabalo todas esas terras, non? Levando libros e achegando os libros aos nenos e aos adultos, claro. Bueno, isto sigue pasando agora porque hai moitos povos de Galicia onde hai esa biblioteca móvil, esa opción, non? Claro. Non cambiaron moitos tempos. Non, o bibliobús, para aqueles espacios ou para aqueles sitios onde ao mellor non hai población suficiente como para ter unha biblioteca física, o bibliobús pois se encarga de levar as novidades e todas as cousas de interese polas vilas. Se me ven á memoria ahora outra novela para adultos, neste caso, Unha lectora nada común, que conta esta historia tamén dunha biblioteca itinerante de libros que chega hasta o Palacio de Buckingham e atopa unha lectora moi especial que é a Raíña de Inglaterra, non? Entonces, digamos que esta cousa dos libros itinerantes aí me resulta moi interesante. Hai moitas fotos nas que se ven, por exemplo, mulleres levando ás costas como unha especie de pequenos estantes con libros, e creo que as mulleres nesa democratización da cultura e todo eso, pues tuveron como unha importancia
fundamental. Tamén dá a sensación de que ou fan elas, ou senón, por exemplo, as nenas quedarían sen ler ou sen cultivarse, claro. Totalmente, claro. Aí novamente o papel da muller, porque non hai axuda por outros lados. Falábamos desa historia inspirada nun feito real de La señora de los libros, pero tamén nas propostas de adultos desta semana, o libro que nos traes de Marta Jiménez Serrano ten como punto de partida tamén algo propio, unha experiencia propia. Sí, traigo vos esta novela de Marta Jiménez Serrano, Oxígeno, que conta un pouco a súa historia persoal que lle sucedeu cando era nova, que estaban ela e a súa parella na súa casa e por un mal funcionamento da caldeira se intoxicaron con monóxido de carbono e a punto estuvo de morrer. Entonces nos fala nesta novela un pouco desde esa perspectiva de escaparlle á morte, digamos, ¿no? Todo o que eso significou, como eso variou, digamos que cambiou a súa perspectiva sobre as cousas, as secuelas, que eso non lle deixou secuelas físicas, pero sí secuelas psicolóxicas, tuvo que estar despois nunha terapia para recuperarse desas sensacións, ¿no? E ao mesmo tempo fala de temas que son moi contemporáneos, como os problemas de vivenda, de acceso á vivenda, de ao millor unha mala, porque neste caso parece ser que había aí bastante neglixencia por parte da caseira do piso onde vivían, no? Entón, todos esos problemas tan actuais, no? Do acceso á vivenda, e escoitelle unha entrevista hai pouco e dicía, claro, por exemplo, esta cuestión do fogar, no? E da casa, dicía, claro, ela con 30 anos xa se mudara 10 veces de casa, mentras que ao mellor seus pais viviran sempre na mesma casa, no? Entón, todos esos problemas que están ao redor da vivenda e esa experiencia de estar tan cerca da morte, no? E é moi interesante. E que temos sempre moitos protagonistas deste estilo, por exemplo, nas novas do día, porque cantas veces no inverno nos levantamos coa nova de unha persoa falece por utilizar un sistema de combustión para quentarse porque non ten cartos para pagar o recibo da luz e ten que escoller ou pago o alugueiro e a comida, ou pago a luz ou pago os servizos, non? É que Claro, ao final en moitas ocasións está en relación directa coa precariedade, non? E ao mellor co precio excesivo da luz, da vivenda, claro, hoxe mesmo conseguir pagar un aluguer é moi complicado e ao mellor se pagas o aluguer implica renunciar a outras cousas, non? E a veces eso, pues, evidentemente ten uns perigos. Pois falamos de algo máis agradable, pero bueno, a mellor a proposta que temos en galego non é así moi de cor de rosa, por dicilo así, porque temos nova novela de Arantxa Portabales. Bueno, pero sí que é máis, digamos que no terreno da ficción, para empezar, e máis evasiva. Unha novela de misterio, de intriga, para arrancar e levar a praia no verán, no? Retoma Arantxa Portabales as protagonistas da novela anterior, de Asesinato na Casa Rosa, e entonces temos aquí a esta policía Iria Santamaría, perdona, que se me acaba de ir o apelido, bueno, esta inspectora que xa no asesinato da Casa Rosa estaba pasando un momento moi complicado da súa vida, con un do pola morte do seu home, Santa Clara, ahora me acaba de vir, Iria Santa Clara, e máis o detective xubilado César Araújo, e eles volven a enfrontarse outra vez a un misterio. Neste caso empeza como un misterio que non leva aparellado un asasinato, pero que co tempo aparecerá aí esa situación. E nos volve a meter nesa atmósfera de Loeiro, de esa vila, onde todo o mundo sabe casi todo de todo o mundo. Pero todo o mundo cala. E todo o mundo cala, e donde hai un montón de segredos ao mesmo tempo que hai un montón de chismes. E a verdade é que resulta moi entretida
e con un final sorprendente. Sí. O sea que animos vos a que lle botedes un ollo. Bueno, facemos unha pequena paréntese porque, claro, eu non sei como tes memoria para acordarte dos apelidos de todos os detectives e demais, porque falamos todas as semanas de crimes e de novela negra e sempre te acordas os apelidos. A min é Pois algo que me custa moito. agora se me iba, total, pero sí. Este libro é que o lín, además, non Sí. o lín hai pouco, e me parece eso, que é un libro moi entretido. Aparecen novos personaxes que sospeito que volverán a aparecer en Isto futuros... ten pinta de saga, non? Non solamente dous títulos. Aparece un novo inspector de policía e tal que ten toda a pinta de que aparecerá en futuras entregas. E a verdad, xa conocemos a Arancha Portavales, é moi querida aquí na nosa biblioteca, estuvo visitándonos con ocasión dun club de lectura cando limos A vida secreta de Úrsula Vaz e aquí vos deixo esta novidade. Tamén lichedes no club de lectura Asesinato na Casa Rosada, pode ser? No, ese non o limos no club de lectura. Xustamente naquel momento, cando a convidamos ao club de lectura, acababa de sair o Asesinato na Casa Rosa e tangencialmente o comentamos na reunión, pero non o lemos, non. Bueno, pois mira, a proposta para o ano que ven, seguro que se invita a Arancha pode vir, vai estar aí ao pé do canón. Proposta de cómic desta semana, que nos traes? Algo para que idade? Para os que somos máis maiores, para o público juvenil, para os Para un pequenos? público infantil, a partir de 9 anos. Esta serie temos dous títulos de Adrián Morgade que se chama Shinfu. En este caso, Shinfu na maldición Wauchuki. Shinfu é o protagonista, que é un can. Son dous cans que viven tan felices aí na súa casa e un día atopan un oso no xardín. Esta cousa que fan os cans de poñerse a escarbar, atopan un oso. Pero este oso é un oso un pouco especial, digamos, porque ten algo máxico aí que os leva a cruzar como unha especie de portal fantástico que os leva a outro mundo. E aí empeza unha serie de aventuras. Hai unha cousa moi graciosa, moi interesante e moi divertida no libro, que é que os habitantes deste mundo paralelo, digamos, falan un idioma que non é o noso, e entón, ao principio de todo, temos, digamos, como na primeira páxina do libro, temos as equivalencias entre as nosas letras e as letras tal, e entonces os rapaces, digamos, que teñen que facer este pequeno exercicio de buscar, aunque é bastante simple porque se parecen moito, a verdad? As letras se parecen un montón, o sea que casi non fai falta nin recoller. Eu creo que se tú miras isto podes ler perfectamente o que di sin mirar, sin acudir ao dicionario, pero aínda así me parece unha cousa bastante graciosa. É un cómic clásico de viñetas cadradas, así para seguilo facilmente e para lectores ao mellor que tampouco estén tan aficionados todavía á banda deseñada e con unha estética un pouco entre o mundo de Star Wars ou algo así, no? E o mundo fantástico. Me parece que pode ser unha boa recomendación e ademais temos un segundo número, se vos presta sempre podes repetir. Sí, Muscle Attacks, creo que é algo así. Shinfu e Muscle Attacks ou algo así ten o título. Hoxe no noso patrimonio ímonos ir ata Viveiro porque, claro, eu descoñecía totalmente que a muralla de Viveiro tiña máis de 3 portas. Sí, antiguamente tiña máis de 3 portas, claro. Digamos que as únicas que se conservan son estas 3 portas, que además son patrimonio, son ben de interés cultural, a porta do Santo Cristo, a porta de Carlos V, ou do Castelo da Ponte, me parece que tamén se chama, e a porta do Valado. A máis antigua de todas é a porta do Santo Cristo, que é do século XIII, e que ten un arco de medio punto, e aí se conserva a figura da imaxe do Santo Cristo do Amparo, aínda que a figura non se corresponde coa época da porta, senón que é unha figura posterior, no? Pero por eso recibe ese nome a porta. E despois a do Castelo da Ponte, que tamén se chama de Carlos V,
é de estilo plateresco, é do século XVI e se construiu, digamos que como para darlle as gracias a Carlos V porque fixo deixou a vila de Viveiro durante unhos anos sin a obriga de pagar os impostos debido a un incendio que houve na cidade, non? E entonces durante un tempo permitiulles non pagar impostos e por eso se construe esta porta, digamos que na súa honra. E despois a terceira porta, que tamén ben de interés cultural, todas desde moi rápido, desde os anos 50, ao finales dos 40 xa son ben de interés cultural, pois é a porta do Valado, que é unha porta a que chega a antigua calzada romana e unha porta do século XIII. E, bueno, chamase do Valado porque antes a rúa a que accedes a través desa porta antes se chamaba a Rúa do Valado. Entón, bueno, me pareceu interesante, é un sitio que temos moi preto e que además nas Pontes hai bastante relación con Viveiro, a xente vai a miúdo a Praia Viveiro ou a tal. Xente que ten ali unha segunda residencia. Sí, hai unha relación, hai unha relación fluida, digamos, con esa cidade. Pois a mellor un día que nos acheguemos podemos botarlle un ollo a estas tres portas con outros ollos, digamos, cos ollos do turista, o mellor, ou do interesado, ou da persoa interesada no patrimonio. Pois interesante proposta. Para os mércores de entreversos, imos falar hoxe dunha autora que descoñecía que é Lorena Souto. Estive así botando un ollo a súa biografía e demais. Que nos propós dela? Bueno, traigos este libro, Xuvia e saliva, de Lorena Souto, que ademais acaba de ser Premio da Crítica. Pero además é que Lorena Souto para nós, para a Biblioteca das Pontes, digamos que é moi cercana, porque no seu momento, en algún obradoiro de escrita que facíamos, pois ela foi monitora en algunhas sesións. Entonces temos unha relación aí estreita, claro, unha relación estreita con ela. É unha muller que é profesora de galego e nesta libro de poemas de Xuvia e saliva, digamos que é como unha ampliación de un poemario anterior que se chamaba Coleópteros e digamos que está como separado en tres grandes bloques, son tres capítulos. O primeiro se chama Pronunciar e ten que ver coa linguaxe, coa cuestión de ser capaz de traducir cousas para as que non hai palabras e entonces os poemas desta parte, digamos, que exploran a no linguaxe, non? Como se transmiten os afectos, como se transmiten as emocións a través de cousas que non son solamente a linguaxe. Hai unha segunda parte que se chama o doméstico, que vai ao redor da familia, do espacio que un habita, non? Da relación que ten coa natureza e co fogar, non? Coa familia. E hai unha terceira parte que se chama o salvaxe, que digamos que aí se investiga máis sobre o alleo, no? Sobre o alleo ao ser humano, digamos que unha metáfora un pouco do que hai en nós que está domesticado e o que todavía é salvaxe, no? Bueno, Lorena é maravilla de muller e unha poeta... Non tivemos a oportunidade de tela aquí presentando algunha obra? Non nos cadrou, non, pero é realmente unha poeta excelente e este libro, xa vos digo, que foi premio da crítica deste ano, o sea que creo que é unha recomendación fantástica, estupenda. Para desfrutar do verán e destes días de descanso. Ímonos aos xoves de libro e peli, porque a ti gustache moito Max Iglesias últimamente. Sí, cadroulle. Debe ser como estaba esta cosa de que a mellor se viña a vivir aquí, Sí, non? é verdade, se temos de veciño en algún Claro, momento. pensábamos, vale, pois a ver, se ven a vivir aquí tenemos que promocionalo un pouco. Sí. Pois nada, temos esta estrela nos cines desta novela de Alice Kellen, Todo lo que nunca fuimos. Alice Kellen é unha autora de novela juvenil e novela romántica con moito éxito e aí está esta película dirixida por Jorge Alonso que está ahora mismo de estrea nos cines, non? Moita xente aproveita as vacacións ao mellor para chegarse aos cines e a facer un pouco así de vida cultural, pois esta é unha
unha opción. Para fuxir do calor, de paso, tamén. Claro, que están con aire acondicionado. Sí. Pois nada, esta historia de Alice Kellen que nos conta a historia de unha muller que bueno, que despois de sufrir un accidente no que morren seus pais, pois se vai a vivir, digamos, con un dos seus irmáns e ali atopa a un amigo deste irmán que chegará a ser algo máis aí que un simple amigo, nada. Os códigos que xa sabemos deste tipo de historias románticas, de relaciones persoais, pero que siguen a gustar moito. E que siguen a gustar un montón. Sí. A verdade é que siguen a gustar moito. Pois nada, unha boa recomendación ver a Maxi Iglesias aí en Todo lo que nunca fuimos ou senón na televisión esa serie de Ella maldita alma da que falábamos tamén hai uns días. E senón calquera día por aquí facendo a compra despois de que compré a casa. Invitámolo, vamos. Sin problema se ningún. fai falta invitalo a tomar unhas tapas, non hai problema, que aquí nas Pontes ademais temos moi bons sitios onde comer, así que Maxi, se nos escoitas, pois aquí és benvido. Esta semana arrancamos mes de xullo, o mércores inauguramos mes, tamén inauguramos nova figura, non? Da que falaremos ao longo das vindeiras semanas. A quen escolliche? Porque deixamos a Luis Teco, agora Pois escollimos nesta ocasión a María Xosé Caizán, toda unha clásica da literatura galega, pero non solamente da literatura, sino tamén do ensayo, unha muller destacadísima do feminismo galego, e que nos bueno, ademais académica da Real Academia, foi nomeada Académica de Honra este ano, no ano 2026, xa é unha muller maior, pero bueno, todavía está en plena producción, sigue sacando libros, unha autora de novela, de ensayo, de teatro, ten un montón de producción que iremos debullando nos futuros programas e bueno, me parecía eso, sobre todo destacar dela pois a súa participación no teatro, a súa participación no movemento feminista, me parece que é unha licenciada en galego da primeira promoción de licenciados en galego que se xuntaron aí unha serie de nomes moi coñecidos da literatura galega e da lingua e estudiosos, non lingüistas, e bueno, me parecía que por suposto merece non un mes, merece un ano. Entonces, non sei se nos chegarían os programas dun ano para falar dela. Para falar dela. Entonces vamos a dedicarlle este mes. Pois iremos coñecendo máis segredos neste caso, a María Xosé Queizán, pero hoxe toca tamén rematar, como sempre, con algún título local ou vencellado con as Pontes na nosa vila. E hai uns días falábamos do seu fillo, de Marcos Durán. Hoxe falamos de Benigno Durán. Falamos de Benigno Durán, xa falamos outra vez de Benigno Durán do seu primeiro libro, de Guardián, e ora nesta ocasión traemos a súa segunda novela, La sombra de la amenaza, que foi un libro que presentamos na biblioteca hai un par de meses. Bueno, é a historia de un descubrimento inesperado que desata unha serie de mortes inexplicables. Nesta ocasión o protagonista é un xornalista que empeza a investigar, intenta conseguir aí atopar a verdade, non? E que se ve axudado nun momento determinado por unha muller policía que lle vai axudar en toda esta investigación. Bueno, ao final máis intriga, o sea, máis libros de intriga que para esta época, pois sempre resulta agradable, e eso, nun escenario coñecido e dun autor local que sempre presta máis, o sea que... É que non vai seguir aquí, non vai parar aquí a súa estou produción. segura de que non. A verdade que animamos a todo o mundo a que lle bote un ollo. Pois aí queda esa recomendación de La sombra de la amenaza.
para pechar este recuncho dos libros, este 29 de xuño, como sempre. Anabel, mil grazas por achegarnos esas novidades e todas estas recomendacións dende a biblioteca. O vindeiro luns máis, falaremos de máis títulos, e a ver se son capaz xa de que me contes algunha das sorpresas que imos ter aquí no parque, porque as festas están aí ao lado, Sí, xa temos aí ultimada a programación. O próximo a ver se son... luns faremos un adianto. Pois mira, o próximo luns tirarei xa un pouco da lengua a ver que nos contas. Graciñas, Anabel, como sempre. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.